Uns 500 deportistas de toda España daranse cita esta fin de semana na Pobra, que acolle o Campeonato Nacional de Traineriñas. Ás 11 arrancarían as eliminatorias, vale? Son dúas tandas de catro equipos por categoría. Son tres categorías masculinas e tres femeninas e, polo tanto, estaríamos falando na beira de 500 deportistas que poden estar aquí reunidos e eso, en cuanto a barcos, pois tamén 100 barcos, por exemplo, non? Vale. Entonces, vai ser multitudinario e de aí do sábado pois saldrían as finais do domingo, vale? Habría unha final B, que tamén comenzaría o domingo ás 11 da mañán e despois a final A, que comenzaría a continuación, supoñemos que hora e media despois ou así. Va. O Club de Remo Puebla volverá a facer gala da súa gran capacidade organizativa, tal e como destacou o presidente da Federación Española de Remo. Pobra del Caramiñal es una garantía de éxito. Sabemos que todas las regatas que se hacen de banco fijo aquí, por la colaboración del club, por la colaboración de Emilio, de todos sus miembros, sabemos que es un éxito y tenemos que seguir trabajando en ese sentido porque, insisto, Galicia es uno de los epicentros del remo nacional. O club pobrense segue así coa súa imparable traxectoria a pesar do incendio que arrasou a súa sede o pasado mes de xaneiro. Malia que perdeu boa parte do seu equipamento, a entidade nunca deixou de competir nin de organizar probas, grazas ao espírito de superación de todos os socios e deportistas, así como o apoio decidido das administracións. Quero agradecer á Federación Española de Remo, representada por Miguel Ángel Millán, por suposto tamén á Xunta de Galicia, en este caso representado polo secretario xeral para o deporte da Xunta, José Ramón Lete, pois estar aí sempre apoiando de forma incondicional este tipo de eventos e o deporte en xeral. Neste sentido, o secretario xeral para o deporte aproveitou a súa presenza na presentación do campeonato para anunciar a bonificación das taxas portuarias pola ocupación da nave provisional cedida por Portos de Galicia. Se ha reunido el conselleiro con vosotros hace unos días y que va a haber una condonación de las tasas portuarias de encima del 90%, con lo cual algo, un local, una nave extraordinaria que ya le gustaría a más de algunos aquí, pues lo vais a tener a un precio súper bonificado y con lo cual es una contribución extraordinaria que estamos haciendo desde la Xunta y que vamos a seguir haciendo allí donde haya deporte y donde haya esta entrega y, por lo tanto, lo único que os deseo es que sea completo éxito, que estoy seguro que lo será.